A comunidade educativa do Colexio Alombar rexeita de pleno a decisión da Consellería de Educación de eliminar unha das 3 aulas de cuarto de infantil e unha praza de profesora desta etapa. Seguimos reivindicando que non é necesario pechar esa aula, vai traer unhas consecuencias terribles a curto e a longo prazo. Pechar unha aula significa suprimir profesorado, tamén significa que o cálculo de profesorado especialista de apoio educativo, audición e linguaxe, pedagogía terapéutica, tamén pode variar, tamén se poden suprimir, temos ese temor. Inspección Educativa trasladou esta decisión o pasado martes 30 de xuño. Hoxe o equipo directivo convocou as familias a unha reunión para explicar as consecuencias. Xefatura tamén lles reclama que sexan eles os que decidan cal das 3 liñas se vai suprimir, unha das dúas que hai na Lomba ou a terceira situada no anexo, algo ao que a dirección se nega. Para este edificio principal hai 18 alumnos matriculados, que contan como 19 porque hai unha necesidade educativa especial, 8 matrículas solicitadas no edificio anexo. Entendemos que hai un agravio comparativo se pechan unha aula e unha queda con 19 e outra con 8. Entendemos que a solución lóxica sería 3 aulas e a maneira de facer que a educación si sexa de calidade. Para a AMPA, esta medida de educación é tamén un engano para as familias. Denuncian que escolleron matricular os seus fillos nun centro cunhas condicións que se están a mudar. Que decidiu matricularse neste centro, matriculouse en base a unhas condicións, a unha oferta. Ofertáronse 2 líneas educativas, un determinado profesorado, uns determinados servizos, unhas determinadas instalacións, e agora, unha vez pechado o período de matrículas, cámbianse a oferta. É un engano para estes pais e estas nais. E que ademais temen que a supresión desta aula sexa o inicio de máis recortes. Queren cambiar o catálogo para o ano que ven, onde agora nos deixan con 11 profesoras para 7 aulas, se pechan a línea educativa. Para o ano queren que sexan 9 profesoras para 7 aulas. Están ameazando con suprimir profesorado en educación infantil e eso nos próximos anos vaise trasladar tamén á educación primaria. Ademais desta reunión coa dirección do centro, a AMPA está a buscar o apoio dos partidos da Corporación Municipal en diferentes encontros. Pola súa banda, o Goberno local xa anunciou hoxe a convocatoria da Xunta de Voceiros para a semana que ven para planificar unha postura institucional contra esta decisión da Xunta e dar forma a unha moción que se levará ao vindeiro pleno. O Concello solicitará tamén unha reunión coa Xefatura Provincial de Educación.